E xa antes de rematar a miña intervención e o tema que motiva esta roda de prensa, quixeramos facer unha declaración en relación ao drama humano das persoas refugiadas que fuxen dos seus países de orixe escapando da pobreza, da violencia, da persecución, mesmo da morte, e que chaman as portas buscando unha vida mellor. Neste sentido, e como responsabilidade e solidaridade, os Concello de Negar non podemos, nin queremos, mirar para outro lado. En o caso concreto do debate ou da acción das 600 persoas no barco Aquarius, aproveitamos esta comparecencia para transmitir ao Goberno da Xunta a total disposición dos concellos gobernados polo BNG para recibir, axudar, protexer e amparar a estas persoas. Os concellos do BNG temos as nosas portas abertas para darles acollida, para poñer o noso modesto grao de area, porque queremos que os nosos concellos e que o País Galego tamén sexa un reflexo da súa veciñanza, que sabe moi ben o que é sair buscarse o pan e o sustento fora dos nosos hogares, e tamén sabe o que é estar fora da súa casa para buscar unha vida mellor. En ese sentido da solidaridade, as nosas portas están abertas.